propuxen a organización dun referendo para que o pobo grego poida decidir de xeito soberano. A proposta foi aceptada por unanimidade. Mañá, a Cámara de Representantes será convocada con urxencia para ratificar a proposta do Consello de Ministros de que se celebre un referendo próximo domingo 5 de xullo sobre a cuestión da aceptación ou reixeitamento da proposta das institucións. Xa informei sobre a miña decisión ao presidente de França, a chanceler de Alemanha e ao presidente do Banco Central Europeo. Respondades de maneira soberana e orgullosa, como nos manda a historia do pobo grego. Ante o autoritarismo e a dureza da austeridade, responderemos con democracia, con calma e con decisión. Grecia é o berce da democracia e vai enviar unha resposta contundente e democrática a Europa en momentos críticos. Temos que lembrar todos que Europa é o fogar común dos povos, que en Europa non hai propietarios e hóspedes. Grecia é, seguirá ser, unha parte integrante de Europa e Europa unha parte integrante de Grecia. Pero sen democracia, Europa será unha Europa sen identidade e sen rumbo. Estou aquí grabando o vídeo. Te das conta de que Grecia sí, Troika non. Lamento da Troika. Grecia sí, Troika non. A lectura do manifesto que elaboramos en conxunto este Comité de Solidaridade con Grecia, que di así: o pobo grego leva tempo sufrindo os graves efectos da crise financiera mundial. Do mesmo xeito que moitos outros países endebedáronse para evitar o desplome da banca e facer fronte ao buraco deixado por esta. A fragilidade da súa economía productiva, a incompetencia e corrupción dos seus pasados gobernos e o elevado dos intereses pagados á banca privada polos empréstitos fixo medrar esta débeda de forma perigosa. Neste panorama, o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central Europeo e os estados da Eurozona, que comúnmente denominamos Troika, ofreceron adquirir toda a débeda e renegociar as condicións de pago da mesma. O que podía parecer un salvavidas para o pobo grego terminou sendo un rescate encuberto da banca privada, que era a propietaria da débeda e que pasou de correr o risco de non cobrar nunca a vendela a prezos vergoñantes facendo un negocio redondo. Pero o peor é que este trato ainda tiña un lado escuro, xa que permitía intervir na política do país. A Troika dictou a aplicación das medidas austericidas que tanto nos sonan, os recortes, pero cunha intensidade sen precedentes nun país europeo en tempos de paz. Todo para derivar eses cartos ao pago dos intereses á banca privada e á propia Troika, danando gravemente ao pobo e á economía de Grecia. Coa destrucción de convenios colectivos, descenso dos salarios un 25%, baixada do salario mínimo a niveis dos anos 60, aumento exagerado da taxa de suicidios, extensión da pobreza ao 35% da poboación e un paro do 25%, no caso dos xóvenes un 60%. Neste contexto, a vitoria de Siriza nas eleccións marca un cambio de rumbo, da man dun goberno cun proxecto económico racional e socialmente comprometido. Conseguen nos poucos meses unha mellora notable. Son quen de afrontar os pagos e prorrogar o rescate, mentres implantan medidas que permiten subsistir dignamente a cidadanía, dando axudas para enerxía, alimentación e vivenda para a poboación baixo o umbral da pobreza, subindo o salario mínimo e complementando as pensións máis baixas, mentres aplican recortes en custos disparatados como o militar. O último dos seus logros demostrar hai uns días a ilegitimidade da débeda contraída mediante un estudio da mesma por unha comisión independente.
e a que aporta argumentos sobre o necesario da reestruturación da mesma. Esta raiola de esperanza, tanto para Grecia como para o resto das economías europeas, que como a española están a sufrir as consecuencias do austericidio, é unha molestia para a Troika, que só pensa en lucrarse, explotando o negocio da débeda, aínda que sexa a costa do sufrimento dun pobo. Temen que cunde o exemplo, que a cidadanía vexa que hai unha forma máis xusta de sair da crise. Por iso, no seu momento, se dedicaron a facer campaña en contra de Sirisa, e tamén o motivo polo que nas últimas negociacións exixiron un recrudecemento inasumible das medidas de austeridade ou o pago de 1.600 millóns de euros, unha chantaxe que pretende aplastar o mal exemplo que supón a posición insumisa de Grecia fronte á Troika, porque se o acepta o goberno de Siriza quedaría deslegitimado e o pobo grego condenado á miseria e abocado ao neonazismo como opción política. E se non o acepta, ameázase coa suspensión de pagos, a expulsión do euro, a quebra da banca e a ruína. En xa que o goberno grego decide convocar un referendo para que sexa o pobo grego quen decida se aceptará ou non as medidas coercitivas impostas pola Troika, e que terá lugar o vindeiro domingo 5 de xullo. Ante esta situación, un grupo de alrededor de 30 persoas de distintas organizacións da comarca de Ferrolterra tomamos a decisión de construir un comité de solidaridade co pobo grego e mediante este convocar a cidadanía a concentrarse con nós este sábado 4 de xullo ás 12 da mañá na Praza de Armas de Ferrol para amosarlles o noso respaldo e solidaridade e berrar: basta xa de abusos e imposicións, porque hai outra Europa posible, a Europa solidaria, social e dos povos, unha Europa con justicia social e medioambientalmente sostible, porque a vida das persoas debe antepoñerse aos beneficios económicos. Por todos nós, no referendo, un non, osi, rotundo a chantaxe da Troika. Troika non, Grecia sí, osi. Osi, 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 De novo estar todos aquí, sabedes que é posible que non sexa a última vez que veñamos outra vez a falar de Grecia, porque o presente de Grecia pode ser o futuro de España. Entón, quedamos este comité e agardo que todos vos a expectativa do que ocorra este próximo domingo. En caso de precisar máis solidaridade para o pobo grego e para nós mesmos, contamos con vos de novo. Moitas gracias.